Rianxo, nova sede do Festival Mares da Fin do Mundo. A mostra desenvolverase do 10 ao 14 de decembro e nela conxúgase por oitava ocasión a cultura mariñeira e o cinema. A mostra Mares da Fin do Mundo recalará este 2025 nun novo destino, Rianxo, e o fará na súa oitava edición, logo de pasar por municipios como Outes e Ribeira, onde estivo o pasado ano. O festival múdase unha vez máis, cambio que obrigou a modificar as datas habituais da súa celebración. Nesta ocasión desenvolverase entre o 10 e o 14 de decembro e estase a pechar a programación, que se dará a coñecer na súa web. Entra nas redes coa súa grella, o sea, cos horarios, sesións, etcétera, etcétera. O digo para que isto quede claro, que non é que non queiramos facelo, é que non é fácil sacar un programa de 37 películas en varias sesións e, ademais, as actividades paralelas. E un ano máis, o prato forte do certame internacional de cinema documental Mares da Fin do Mundo será a competición oficial. Na competición oficial temos 17 películas competindo, que veñen de todos, en este caso de 3 continentes especialmente, e que hai un número máis do 60% de películas de directoras. Todas as películas da competición oficial que non son en lingua galega, e son a maioría, realmente na competición oficial solamente hai unha película original, en versión original en galego, todo o resto de películas van subtituladas ao galego, porque evidentemente o idioma da mostra é o galego. As proxeccións das pezas audiovisuais terán lugar no Auditorio de Rianxo e complementaranse con actividades paralelas que se desenvolverán en diversas localizacións do municipio. Este ano saltamos ao Atlántico e imos a ter unha programación que nos cede a produtora pública de documentais de Canadá, a National Film Board. Aconsello a todo o mundo que lle guste o cinema que non falte a esta proxección, porque son 4 curtametraxes de un realizador de nome Colin Love, que evidentemente xa non está entre nós, e que rodou alá nos anos 50-60 nas Illas de Fogo, unhas illas que están pegadas a Terranova, como vivía aquela xente en aquela época, como era a vida no territorio costeiro, que problemas tiñan cando iban a pescar. Na competición oficial participarán 17 documentais procedentes de diversos países de todo o mundo e mantéñense os 2 premios coas súas dotacións. Os galardóns serán o premio do público, que contará co trofeo Faro e 1.000 euros de dotación, e o premio á mellor película co mesmo trofeo e unha recompensa económica de 2.000 euros. A deputada de Cultura, Natividade González, afirmou que se trata dunha mostra de referencia máis alá das fronteiras. Que cada edición medra en calidade, proxección e recoñecemento tanto dentro de Galicia como fora desta provincia, tamén fora de Galicia. Así que do 10 ao 14 de decembro, Rianxo se converte nese faro cultural no que o cinema documental será o gran protagonista. E nestes 5 días, esta mostra traerá ao Auditorio Municipal e aos diferentes espazos da vila un conxunto de obras que nos axudan a entender este mundo desde múltiples perspectivas sociais, ambientais, políticas, humanas e tamén, dende logo, creativas. E esa é a esencia de Mares do Fin do Mundo, un festival que abre fiestras e que nos invita a mirar máis alá. Este ano desenvolverase en Rianxo e o alcalde da localidade, Julián Busteló, deu a benvida ao municipio a este festival internacional no que se conxuga a cultura mariñeira e o cinema. Partimos os valores que hai detrás desta mostra, deste traballo que se fai para reunir este importante número de proxeccións que teremos aquí en Rianxo. E fixámolo tamén porque entendemos que, bueno, de feito, a propia mostra é un exemplo disto, non é un proxecto de un sitio en particular, sino que o que nos chama efectivamente a pensar dende un punto de vista global, planetario, sobre unha serie de cuestións. Nese sentido, se a mostra non ten marcos, tampouco nós os queríamos poñer. Para asistir ás actividades da mostra será preciso facer a inscrición previa a través da web maresdafindomundo.gal.